A concelleira de Cultura, María Outeiral, foi a encargada de presentar os encontros arqueolóxicos do Barbanza, que este ano chegan á súa 16 edición. A cita será os días 25 e 26 deste mes de febreiro, na Casa de Cultura da localidade. A verdad que é unhas xornadas que cada vez asiste máis xente e que a xente lle gusta e que nos pregunta se o facemos, e nós estamos encantados de que unha actividade se leve facendo durante tantos anos. Entonces creo que é unha data importante para anotar no calendario, o 26 e o 27 de febreiro, os encontros arqueolóxicos que empezan e teñen a apertura do acto ás 10:30 na Casa da Cultura e rematan o domingo ás 2 da tarde. Entre as numerosas charlas previstas destacan a conferencia inaugural a cargo de Juan Manuel Jiménez Arenas, titulada Orce, quen somos e de onde vimos, ou a de Marta Díaz Zorita e Javier Escudero Carrillo, que afondará na bioarqueoloxía. Como en todas as edicións anteriores, haberá dúas modalidades de matrícula, unha de asistencia libre e inscripción gratuita, e outra certificada para docentes e alumnos da Universidade de Santiago, cunha cota de 15 euros.